Moi boas noites, damos por iniciado este xa derradeiro e último pleno do ano. Se por Dios, claro, se non pasa calquer cousa inminente, pero bueno, Dios queira que non. E bueno, vamos ao primer punto, aprobación da acta da sesión ordinaria do 7 do 11 do 2024. Non sei se hai algo que obxetar ao respecto. Pasamos á votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Segundo punto, aprobación da acta da sesión extraordinaria urxente do 19 do 11 do 2021. Non sei se hai algo que obxetar. Pasamos á votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Tercer punto, expediente 1080/2024, nomeamento representante municipal no Consello Escolar do CPI Santa Lucía. Proponse, primeiro, designar a concelleira Andrea Domínguez Búa como representante da Corporación Municipal no Consello Escolar do Colexio Público Integrado de Santa Lucía. E segundo, comunicar este acordo ao Colexio Público Integrado de Santa Lucía. Non sei se hai algo que obxetar ao respecto. Sí. Aquí. No, non funciona. Sí. Falla o mismo, encende, pero en canto soltas...
Mais. Sí, no, xa perdón. Oi, a ver. Hola, hola. Hola, hola. Escoitas. Bueno, así falar ese false menos. As cámaras non reaccionan. Pero a ver se colle a cámara, a ver. No, as cámaras en principio non son. A ver, dalle un pulso ahora. Van con un certo retraso, non? Ahora sí. Ahora, a ver. Sí, funciona, ahora xa... Sí, funciona. Listo. Nada, neste punto, bueno, Andrea parece unha persona adecuada que coñece de primeira man todo o que pasa no centro, creo que é un acerto, e, bueno, que calquera cousa pase que mantenos informados e que nos represente o mellor posible. Vale, pois pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Queda aprobado por maioría. Ten un problema que efectivamente está
ver ahora. Dale. Dalle a... Ahora está como xa pulsado todos. Ahora están todos activos. Activáronse todos, sí. El hombre vai. No, no, vexo. Isto é hoxe o... Mañá en plena. A ver, hoxe non é 28 de decembro, pero... O de no, Estamos... Aí non vas, non? A ver, están todos activados outra vez. todos activados, sí. Colle, pero espera, a ver se me colle a línea aí abaixo. Non. Vale, aí va, vamos a depois xe direi que me... É que non está collendo. Antes collía, mira. Porque antes estaba ali, antes collía... Non colles un tal vez. Aí. Expliquei que A ver ahora. que pasa. No, ahora Están todos outra vez. Preparáramos, e chegan aí sempre... Hai que manter ahora no, ahora. Sí. Sí, está, teño pulsado. A ver, espera, a ver se me aparece aí o nome. É verdad, tal cual, tes toda a razón. Os dous son moi superposados. Non, non. Así dixamos que están todos, verdad? Sí. Bueno, pues ya veis, a primeira arriba, a segunda abaixo. Seguimos falando, depois xa te lo Iso é normal ou...? Non, pero non reacciona.
Ahora, No, al no, revés, vale. Ahí está dentro. Sí. No, Ahora sí. non colle. Pero ahora veo a cámara. En cambio, ahora ven vai a cámara. Ahora a cámara sí que vai. Porque... Ah! Vale. Ahora a cámara veo aquela. Como non fai? Cerra aí, a ver. Cerro. Cerra aí, a ver. Aquela no, sí. Debeu dar manual aquí. Sí. Vale. Sí, vale. Ir a prest. Vale, Mira, perfecto. prest. Vale, Teño que dar manual. vale, de acordo. Vamos con outro punto. Punto cuarto. Expediente 996/2024. Aprobación do Orzamento 2025. Primer punto. Aprobar inicialmente o Orzamento Xeral deste Concello para o exercicio económico 2025, xunto coas súas bases de execución, cuxo resumo por capítulos é o seguinte. O orzamento para o 2025 ascende a 2.957.698,73, o que supón un incremento de 285.974 euros con respecto ao exercicio anterior e representa un 10,70 máis. Vou a explicar o estado de gastos. Pero non, o capítulo no reo, xa Sí. Vale. lea os textos. Sí. Capítulo 1. Con respecto ao gasto de personal, o seu importe global é de 577.980,43, experimentando un incremento de 30.953,70 con respecto ao exercicio anterior. O capítulo 2, o importe de gastos e bens, servicios e transferencias corresponde ao capítulo 2, con un importe de 2.184.654 euros, o cal supón un incremento global dun 17%. Na cal pasamos a especificar en apartados. No primer, a aplicación orzamentaria 133.22706, estudos e traballos técnicos consígnase en 5.000 euros.
No segundo apartado, na aplicación orzamentaria 1623.22700, no canon de Sogama hai un incremento de 73.000 euros. No terceiro punto, na aplicación orzamentaria 165.22100, polo suministro de enerxía alumeado público hai unha disminución de 35.000 euros. Isto correspóndese pola inversión realizada sobre o alumado público da instalación de lámparas LED. Na aplicación orzamentaria 231.22799 hai un incremento de 160.816 polo servicio de SAF e actividades PIM. No apartado 5, na aplicación orzamentaria 334.22609 sobre actividades culturais, neste caso a ludoteca, hai un incremento de 13.000 euros. No apartado 6, na aplicación orzamentaria 334.22799 da Escola de Música hai un incremento de 8.300 euros. No apartado 7, na aplicación orzamentaria 338.22699 referido ás festas do Carneiro Espeto hai un incremento de 60.000 euros. No apartado 8, na aplicación orzamentaria 453.210 de mantemento de estradas hai un incremento de 10.000 euros. Na aplicación orzamentaria 920.22200 sobre servicios de telecomunicación hai un incremento de 3.000 euros. E na aplicación orzamentaria 932.22708 polo servicio de recaudación do oral hai un incremento de 10.000 euros. No que se refire ao capítulo 3, consígnase 2.500 euros sen variación con respecto ao exercicio anterior. No capítulo 4, sobre transferencias correntes, prevese un crédito por importe de 115.160 euros, que constituye un 4% do orzamento. No capítulo 1 non hai consideración orzamentaria. No capítulo 6 consideráronse no estado de gasto do orzamento de investimentos reais por un importe de 61.000 euros. No capítulo 7, en relación coas transferencias de capital consignadas ca cantidade de 16.404,30 euros para a financiación e expropiación da EP 503 Maner Rebón. No capítulo 8 non hai consignación. No capítulo 9, neste capítulo non se prevé crédito, pois o Concello non ten débedas financeiras. E vamos a pasar tamén aos ingresos deste Concello. No capítulo 1 son a través dos impostos directos, impostos directos que supón 717.000 euros. O capítulo 2 son impostos indirectos que supón 10.000 euros. O capítulo 3, tasas, prezos públicos e outros ingresos, considérase un ingreso de 309.313,88. No capítulo 4, transferencias correntes, supón un ingreso de 1.517.554,14. E no capítulo 5, un ingresos patrimoniais 805 euros. Isto supón, como comentei anteriormente, unha estimación de un presuposto de 2.957.698,73. Nada máis, non sei se hai algo que axetar ao respecto. A ver, pola nosa parte, un documento creo que tan importante como este sempre creo que debería ir acompañado
das medidas ou accións que prevé o do goberno local facer durante este ano. Revisando o documento, todos os documentos que hai, vense partidas orzamentarias que levan abertas durante varios anos. Por exemplo, tamén é importante a do Pexón, unha partida orzamentaria que leva aberta co mesmo importe durante varios anos, varias legislaturas. Entón, ti podes analizar os orzamentos e dis cales son as prioridades. É moi difícil analizar o que se prevé facer porque tampouco se nos dá unha explicación. Vemos unha subida no cano pola recollida de residuos, polo cano de Sogama, tamén vemos unha subida no SAF, vemos unha subida no carneiro espeto, pero despois en inversións do que realmente se quere facer desde o Concello non se nos explica, non se nos dá un argumento de dicir, mira, a nosa idea durante este ano nos queremos tratar ou intentar facer isto. Logo, poderemos optar a subvencións de distintas administracións, do Estado, da Xunta ou da Diputación, e pódese ver algo máis. Pero faltanos unha planificación de dicir, esta é a nosa idea, por eso temos estas partidas orzamentarias, por eso queremos subir estas partidas orzamentarias ou estas outras. Entón, en función a eso, para nós sería coherente poder votar a favor. Tedes unha explicación, tedes un proxecto, nos digan, podernos gustar máis ou menos, pero dicen, pois sí que vemos unha lógica do que queren facer. Pero dado así, como se presentan os orzamentos, como nos explican, porque me vas a estar lendo os documentos que eu li na casa, pois sí que me parece difícil dicir, entendo que non interesa tampouco o apoio ou a crítica da oposición, pero que sí me parece que creo que tamén é un momento para explicar aos veciños, dicir, estes son os orzamentos, son o presuposto que nos presentamos porque queremos facer isto. E creo que é un momento, unha oportunidade que non se está utilizando. Porque a impresión que se dá desde fora, para min, é dicir, agora, polo motivo que sexa, pois facemos aceros, un supoñer, ou cambiamos as lámparas LED, ou o que sexa. Esa é a impresión que a mí me dá. Que eu creo que este documento sempre debería acompañado das accións que se deben facer do goberno. Entón, nós, por ese motivo, non podemos votar a favor. Bueno, pois para nós, para o BNG, a verdade é que estas contas que presenta o Partido Popular, pois para o ano 2025, pois para nós están fora do contexto económico e social do noso Concello. A verdade é que non son nada orixinais. E iso só hai que mirar a memoria que firma o alcalde para darse conta desto. É dicir, que non cambiaron absolutamente nin as comas desde fai máis de 10 anos. É dicir, manteñen absolutamente a mesma memoria desde todos estes anos atrás. Iso quere dicir que estes orzamentos pois non son nada orixinais. E se de algo teñen pois de orixinalidade é a incoherencia política do Partido Popular. E a verdade é que non hai moito que profundizar para darse conta desto, non? Porque nesa memoria vostedes falan que basean as contas na austeridade e no control do gasto público. E para nós isto é incoherente precisamente con determinadas partidas que vostedes presentan para estes orzamentos do ano 2025, non? Capítulo 1. Primeira medida, aumento do sueldo do alcalde. Non lles parece incoherente ca austeridade da que falan na memoria? Pois para nós é a primeira incoherencia. Segundo, falan do control do gasto público. Medida, aumenta un 42% a partida para a festa do Carneiro do Espeto. Ímonos a 200.000 euros. Sin ningún tipo de explicación ou argumentación da necesidade dese aumento. E a verdade, pois que todo apoio para esta festa e nós desexamos que todos os anos sexan de boa calidade, pero con vostedes no goberno cada vez peor. Por non dicir politizadas. E xa lle decimos que nos non conten precisamente para subvencionar, se hai que subvencionar o xantar. Terceiro, aumentan máis do 80% a partida para a Sogama, como se acaba de decir aquí. É dicir, asumen o sablazo de Sogama sin ningún tipo de problema. E a pesares, e lembrolles aos membros do goberno que vostedes votaron a favor dunha moción do BNG rexeitando isto precisamente e buscando alternativas diferentes. E vostedes non propoñen ni un solo euro para buscar alternativas á xestión do lixo. Ni un solo euro.
Lembrolles que votaron a favor da nosa moción, sorprendentemente, porque a criticaron durante toda a defensa, pero ao final votaron a favor. Consecuencia, teóricamente, rexeitaban o sablazo de Sogama e plantexaban buscar alternativas, cuestións que nestas orzamentos e nestas contas que nos presentan non contemplan. Diminúen dun xeito importante a inversión real e isto tradúcese en dúas cuestións que xa están pasando na actualidade, non? Déficit de atención aos servizos e despreocupación, por exemplo, polas parroquias, non? Despois sempre, cando veñen os veciños a pedir, pois resolver cuestións de saneamento, de determinados viais, é que non hai cartos, non hai cartos precisamente porque non hai unha planificación orzamentaria para abordar todas estas cuestións. Outra cuestión, manteñen a partida dos colectivos asociativos, a pesar de que está demostrado que precisan de axuda, porque son precisamente os que están promovendo as actividades que vostedes, como goberno, non son capaces de facer. E non sei se é unha reivindicación que sempre llevimos mantendo, ese aumento desa partida para os colectivos asociativos e que vostedes, pois, ano a ano, pois, manteñen pechada esa cerrajón. Ben, tamén hai unha partida que vostedes seguen mantendo nas contas que é a de publicidade e promoción, unha partida que está a libre disposición da alcaldía para facer o que queiran. E, efectivamente, vostedes seguen nesa dinámica de vender fume, de facer moita propaganda, e manteñen eso, vender fume, propaganda, propaganda e propaganda. E lembrolles como aquela propaganda daquelo fact track na contra de food track. E aproveito, señor alcalde, para lembrarlle que acaban este ano 2024 sin dar resposta ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego en pleno. Hai unha do mes de setembro que non se nos chegou a resposta por escrito, tal como dixo o alcalde, que a iba a contestar por escrito, porque nós nin tan siquiera pedimos a resposta por escrito. A cuestión é que vostedes están obligados a contestar porque si a determina a lei do réxime local. E, supoño que o único que farán chegando ao 2024, a finalización do ano 2024, sin contestar, pois é darlle máis traballo ao señor secretario, porque é evidente que esta situación pois terá que chegar aos organismos competentes e habrá que elaborar informes. Ben, resumindo, os seus orzamentos pois van a ter o noso voto en contra, clarísimamente, nin hai austeridade, non hai control do gasto público e as súas contas pois son as de vender fume, de facer propaganda e gastar sin control. E é certo que se nestas contas que vostedes propoñen, se propuxeran plans para mellorar os servizos, para mellorar os equipamentos, as infraestructuras, mellorar as políticas sociais, etc., pois posiblemente terían o noso apoio. Xo tuveron moitas veces. E vostedes, señor alcalde, hoxe fixo unha mención ao aforro precisamente do alumeado público, un proxecto moi importante de inversión duns 700.000 euros, creo recordar, de cambio de LED, que permite precisamente estas cousas. E desde o minuto 1 tuvo o apoio do Bloque Nacionalista Galego. E esas son as cuestións que nós votamos de menos en toda esta planificación orzamentaria. E por eso, ante estas contas que para nós son fume, pois imos a votar en contra. Mais nada. Nada, eu quero comentarlle, que para nós non é unha sorpresa que voten ustedes en contra, xa levan moitos anos pois dicindo o mismo, entonces para nós tampouco é unha gran sorpresa. O tema das festas, de algunhas cousas que comentou no tema das festas do Carneiro, para nós é unha festa de interés turístico autonómico que defenderemos e defenderemos sempre. Sempre. Creo que o gasto que supón esta festa é para as actividades que se veñen desarrollando desde todo o mes de xullo, que así se desarrollan desde o 1 de xullo hasta o día das festas. E vamos a seguir apostando por a nosa festa que nos dá a conocer por moitas partes do mundo. Pero nós non vendemos fume, como di usted.
na publicidade. Nós, claro que unha festa de interés turístico autonómico como a nosa, pois ten que ter unha publicidade tamén. Non é vender fume, é vender o que nós temos para que a xente de Moraña, a xente da Comunidade Autónoma de Galicia e parte xa da Comunidade Nacional que se acercan ese día aquí. E xa nos empezan a conocer en moitas partes do territorio nacional gracias a esa publicidade, non ao fume. Nós vendemos pois unha festa que, bueno, que ao fin e ao cabo pois que somos coñecedores e que moita xente pois acércase eses días aquí a como se chama, a Moraña a degustar pois ese gran manxar. E tamén no tema do asociacionismo, sí, é verdad que hai unha partida que sigue igual, pero eu creo e podo dicilo aquí claramente que calquera asociación que quere facer algo aquí en Moraña, eu sempre dispoño de axuda para algo. Témolo moi recientemente na Feira de Artesanía. O Concello, pois sí que apostamos en elo, apostamos en poñer unha carpa, e non vai ao orzamento de subvencións. Desde o Concello sempre, nunca, e dicímolo a boca chea, que nunca negamos nada, sempre intentamos axudar a todo o mundo, como a eles, como a Asociación do Porquiño a Brasa e como a outras asociacións, que veñenos a pedir algo e nós sempre intentamos pois axudalos no que poidamos. Por eso que eses 16.000 euros, sí, pois están aí, pero bueno, ainda así, pois nós axudamos de outras formas. Tamén temos o Belén, claro que sí, nós axudamos ao Belén, non só a través destos 16.000 euros que apostamos ao asociacionismo, senón que tamén apostamos por eles e damos cartos a todo isto. Por eso que sempre intentamos axudarlos. E, bueno, nada máis, eu pois non teño moito máis que decir. Claramente todos defendemos a festa do Carneiro Espeto, que é eso que distí, que é unha festa de interese para moita xente, a publicidade nesa festa, claro, a inversión está ben vista, pero que tamén nos fan publicidade as asociacións, as asociacións que son de Moraña, que fan labores ou actividades fora do noso concello, con das actividades que fan. E cando vostede di que axuda a calquera persona ou a calquera asociación que yo veña a pedir, non é que este mal, Sito. O problema son as formas, é dicir, parece que hai que vir ao Concello a pedilo ou a rogalo, cando pode haber unha cuantía que desde principio de ano atenda todas as demandas que somos conscientes, porque se me dis, é o teu primeiro ano, e dis, ostra, que os 16.000 euros dime con deste ano que non chegou, pero que non, é que xa leva pasando, hai compañeiros que levan aí varios anos e denonse conta que estes 16.000 euros durante moito tempo non chegaron. Entón, por que non se aposta? Aumentamos a cuantía desa partida presupuestaria. Entón, hai unhas bases que se decidiron aquí entre todos, poden estar máis a favor ou en contra. Esa é a maneira máis lógica, que a xente opte, teña unhas bases claras e xa porque lle vai tocar, que non teña que vir a ti, parece que a pedirche un favor. Eu creo que, para mí, non é a forma adecuada. Eu creo que estaría ben eso. E logo, eu creo que tamén, quero enlazalo con Marcos, porque tamén se me olvidado a mí, creo que estes orzamentos a día de hoxe ainda non responden, para min, tres cuestións básicas que creo que repetimos durante moitos plenos. Unhas asociacións, a cuantía dos 16.000 euros, outra, alcantarillado. Levamos moitos anos onde hai moitas parroquias que ainda non se rematou o alcantarillado e creo que aquí ainda non se deu unha resposta. E logo, por levar outra proposta que creo que levamos anos e anos e se ve o problema no núcleo urbano, a rúa número 6. Son tres accións que todo o mundo somos conscientes, todo o mundo creo que o decimos, ou podemos leválo ao culebrón, que levamos dito moitos anos e creo que a día de hoxe ainda siguen sen resolverse. Esos orzamentos non sabemos ou creemos que non os resolven. Entón, por aí tamén vai o noso voto en contra. Eu, simplemente unha cuestión, a nosa posición está clara, o noso rexeitamento a estas contas, imos a votar en contra. O que non me quedou claro é porque eu falei de varias cuestións, falei tamén do aumento de 60.000 euros para a festa do Carneiro Espeto, ímonos aos 200.000 euros, un 42% máis con respecto a outros anos,
pero vostede fixo unha mistura aí da partida da publicidade e propaganda que se manteñen, que creo que recordar que son 5.000 euros a disposición da alcaldía, que son partidas diferentes, pero vostede mezclounas. Entón, falou da publicidade do Carneiro ao Espeto. Eu en ningún momento discuto que haxa que publicitar a festa do Carneiro ao Espeto, non o dixen. A pregunta entón é concreta. Entón, usted está xustificando que os 60.000 euros a maiores son única exclusivamente para a publicidade. É unha pregunta. Porque é que fixo aí unha mezcla que non se entendeu nada ben. E, claro, vostede parece que fala do que lle interesa. Por exemplo, da partida de aumento do soldo da alcaldía, desa non fala, non interesa. Eu creo que eso, a partida do soldo da alcaldía, creo que xa se fixo no seu momento. Non vamos a incrementar aquí máis o soldo do alcalde, para non faga usted entender que vai a subir o soldo do alcalde aquí. Subeuse no seu momento e nada máis. Por eso digo, é no tema dos 60.000 euros de publicidade, pois non son 60.000 euros para publicidade, sabe usted ben. A publicidade pois está toda relacionada, toda na propaganda da festa do Carneiro ao Espeto. Case a súa totalidade, os gastos son da publicidade do Carneiro ao Espeto. E ustedes poden ver nas cuentas tal como podo ver eu, Entón, por eso, nas contas do Concello, pode ver os gastos de publicidade que case a gran súa maioría son entabladas á festa do Carneiro ao Espeto. Iso é o que pode ver usted. Hai agora para a Navidad tamén, porque claro que sí, que temos un gran Belén aquí en Moraña e temos que publicitalo tamén, porque non podemos publicitar todas as cousas que temos aquí en Moraña. Claro, por eso agora pois hai encaixado para a publicidade agora en Nadal e tamén despois en referencia a festa do Carneiro ao Espeto. Sigue sin justificar o aumento da partida orzamentaria para a festa. En que se basa, entón? Porque non dou contestación. Non, basase en toda a festa, claro. En toda a programación. Comentei yo aí un pouco. Desde o 1 de xullo hasta a final de xullo, todo que... Claro, todas as actividades que van relacionadas co Carneiro. Esas son as que entran. Desde a festa do Carneiro ao Espeto, desde a noite da festa do Carneiro ao Espeto hasta o primeiro de ano, hasta o primeiro de xullo. Todas as que son relacionadas á festa do Carneiro ao Espeto. Todas as actividades que se fan nese mes de xullo. E creo que son moitas as actividades, que non son poucas. E no tema de que me comentaba Xoel, non é un favor, eu non vendo favores aquí a nadie, neste caso ás asociacións. Neste caso, pois, nunha das asociacións que falamos hai un pouco, pois o tema da feira que se fixo ahora de Nadal, pois o ano pasado pois non entraban xa nesas bases, porque cando quixeron facer xa eran casi en setembro. E, bueno, organizaron tal e xa non entraban nesas bases. Pero eu non lle dixen que non. Dixeu, sí, claro que sí. O Concello vamos a intentar axudarvos. E se entablaran nesas bases, pois xa non podíamos lle dar nada, non podíamos axudar. Pero, en cambio, pois sí, pois podemos sempre colaborar e axudar en todo o que podamos. É por eso. Era a primeira vez que se facía esa... Claro, por eso. Por eso en setembro comentaron que iban a facer. Por eso, a min en ese momento eu podo entendelo. Dís, ostra, é a primeira vez que organizan, igual non estaban previstos, pareceme ben que nese momento sí. Pero eu creo que a forma adecuada é se hai unhas bases, hai unha cuantía que ao final asume gran parte ou subvenciona gran parte das actividades, porque as que se viron este ano creo que se le editou alrededor, falo de 30.000, 40.000 euros, casi o doble da cuantía que estaba da que se aporta. Entonces, eu creo que esa é a maneira, é dicir, intentar axustarlo, intentar subindo para intentar atender todas. Que unha asociación nun primeiro momento non chega, pois pareceme ben que do Concello, aí sí que o entendo. Pero este segundo ou terceiro ano, se hai unhas bases, igual poderían optar a ela. Pero ainda así, quero volver a facer referencia, para min hai dous problemas. Un núcleo urbano, como é a rúa número 6, ou o tema do alcantarillado, que eu creo que
son cuestións que non sabemos se a día de hoxe se van solucionar ou non con estes orzamentos. Entonces é algo que nos gustaría que viñera explicado ou con un documento ou con un programa do que vos teñas pensado facer ou sabelo. Para nós é importante tamén a hora de votalo por lógica, é que a veces non sabes nin a que votas polas cuantías, porque tamén hai que recordar que cuantías podes telas aí, podes utilizalas ou podes que non, hai que ter orzamento no caso de que quera facerse, pero por iso eu creo que é importante para outros anos, ainda que é un argumento que creo que levamos dicindo varios anos, que se teña en conta, se importa o voto da oposición. Bueno, vamos a pasar a votación. Non sei se hai algo máis que obxectar. Pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado por maioría. E, bueno, damos por concluído este pleno. Darvos as gracias e desexarvos a todos unha feliz salida e entrada de ano 2025. Moitas gracias.